un grupo de veciños quere crear na zona de Chantada unha asociación de consumidores no ámbito local. Dende a Asociación de Veciños da Alameda fixeron hoxe un chamamento dende os medios a todas as asociacións e colectivos da comarca para convocálos a unha primeira reunión que terá lugar mañá sábado. Hai a idea, non é nosa exactamente, pero, pero bueno, basáronse en nos para que, para que intentáramos contatar co, co resto das asociacións e eh, se eh, si eles queren pois eh, facer unha asociación de consumidores puñendo a directiva de todas as asociacións que estén metidas dentro desta, deste acordo no? que mañá ás 5 da tarde no telecentro ao lado do, donde están os ordenadores nunha outra sala que hai ali ao lado vamos ter unha reunión con todos aqueles n, das asociacións presidentes, o que sea, calquera calquera que manden eh, para explicar o, a nosa idea e eh, eh, entonces o que este de acordo eh, se que a, eh, se queira xuntar con este chollo pues, bueno, depois entre todos eh, as, as asociacións eh, nombrarán unha persona e eh, esas personas nombrarán unha directiva para que a asociación de consumidores funcione bueno, creemos que un pouco mellor do que, do que para min pareceme que están funcionando Esta iniciativa pretende asentar unha asociación perfectamente registrada e especializada en canalizar as demandas dos cidadáns e en asesorálos no ámbito do consumo. A idea é esa, a idea incluso se puidera ser, que penso que sí, que pode ser, porque hai outras, hai outras cousas por aí adiante en España que funcionan así, Eh, eh, ter incluso un abogado mellor que, que estuvera un pouco informado ben dos temas estes é que nos asesorara cando houbera algunha queixa de algún vicinho. Porque eh, desta maneira non hai naide que nos asesore. Eu, por experiencia, sei que, que non. Consumo único que fai mandar cartas e eh, mandar a ti de volta as que che dan a él. Pero non, non, non queremos eso. Queremos que haxa alguén que nos diga pois pues, mira, non fagas isto porque estás fora de sitio. Ou fai, non? Porque é razonable que nosotros non estamos... pode haber algunha xente que si sí, está ao tanto do pero a maioría é imposible non pode estar a tanto de todo,. No? Lembren, este sábado ás 5 da tarde no telecentro xantadino están convocadas as asociacións de todo tipo da zona e os cidadáns interesados a nivel particular.